Eu cheguei a Buenos Aires uns meses antes da morte de Castelao. A década dos 50 foi fundamental para a cultura galega en Buenos Aires. Ali fundase 3 ou 4 emisións de radio, xa viña de Recordando a Galicia, de Mauricio Boga, para ali créanse a que funda Tacholas, a que funda Luis Seoane, que tiña o mesmo nome da revista, Galicia Migrante, fundase a revista Galicia Migrante, ali celebramos o ano 56 o primeiro Congreso de Emigración Galega, que fora unha idea de Castelao. Castelao deixara dito que había que conmemorar o centenario do banquete de Conxo. Castelao foi, desde o mesmo nacemento de Mocedades e ainda antes, unha guía para nós, unha guía para os mozos galegos e xa nese momento mozos galeguistas. Xa con toma de conciencia logo viñan xa moitas datos que confluían na nosa formación. Logo, xa aos 2 meses de fundar a Mocidade Galeguista, que foi en agosto do 53, xa 2 meses despois, en outubro do 53, empezamos lendo, estudiando sistemáticamente todos os sábados, case sempre no centro Ourensán ou no centro Betanzos, sempre en Galiza. Collamos uns capítulos, tiñamos como guía, naqueles primeiros tempos, a Bieito Cupeiro, un exiliado de Fene, e logo, pois, xa seguimos horas. Realmente, aquilo foi fundamental. No ano 57, Anísia e eu fundamos en Buenos Aires Follas Novas. Follas Novas, ou sea, unha organización que levaba o título dese libro fundamental de Rosalía. Follas Novas funciona no noso fogar, Fonerosa é unha distribuidora, a primeira distribuidora que houve en América, a única que houve do libro galego. É dicir, nós xuntábamos o que se publicaba en Galicia, o que se publicaba en diferentes editoriais, de Francia, de México, de Chile, e o que se publicaba en editoriais españolas, Aguilar e outras. Aos poucos meses de fundarse Follas Novas quedaban 200 e tantos exemplares de sempre en Galiza, nos fondos do centro Ourensán, nos fondos que editora As Burgas. Comprámolos e distribuímolos clandestinamente en Galicia por diferentes vías. En Cuba, pois, nós chegamos ali, Anísia e eu, ano 61. Eu quero facer algo pola cultura galega e renuncio a facelo no ámbito destas sociedades que están uns velliños, vivindo no século XIX, nos comenzos deste, incapaces de percibir a dinámica que queríamos darlle á cultura galega, a dinámica de hoxe. No 61, pois, non podíamos facer. Entón, creo esta sección gallega no Instituto de Literatura Lingüística, o sea, dentro dunha institución científico-cultural cubana. Isto fundouse o 15 de decembro do ano 69. Eu dirixino durante 22 anos, dirixino hasta o ano 92, en que vim para Galicia.